Buenas tardes. Hoy en nuestra sección del vestuario nos toca con Pablo Mourinho. Muy buenas a todos. Muy bien, Pablo, pues ¿cómo llega el equipo esta semana? Bueno, o equipo esta semana chega motivado co reto que temos este fin de semana na LIN. Creo que ir a xogar ao campo do líder sempre é unha ocasión bonita nada, chegamos motivados coa intención de sacar os 3 puntos ali en LIN. Muy bien, Pablo. A nivel personal, ¿cómo te estás encontrando esta temporada? A nivel personal, a verdade é que estou me encontrando moi cómodo, motivado, as cousas a nivel personal podo dicir que me están salindo, en canto a nivel personal dentro do vestuario, moi ben. Teño aí os meus amigos e todos facemos unha gran familia que nos permite estar moi cómodos. ¿Qué lectura hacéis del último partido, Pablo? Bueno, do último partido, que eu creo que onde hai que enfocarse é nas cousas positivas, que as hai e son moitas, eh, entrenar e intentar entrenar os errores e corregilos para que non volvan a suceder. ¿No? Y a día de hoy, como fue esta semana pasada, ¿cómo ves el ambiente dentro del vestuario? No, o ambiente do vestuario é un ambiente bo. Nos levamos ca filosofía desde o principio de temporada de partido a partido. O que non podemos permitirnos é que un mal resultado nos arrastre a unha nova semana onde temos que facer borrón a conta nova para poder volver a competir ao máximo. Y por último, Pablo, ¿qué mensaje le mandarías a la afición para este fin de semana? Bueno, o meu mensaxe para a afición esta fin de semana é que, como levan facendo toda a temporada, que nos apoien, que nos den esos ánimos que se notan desde fora do campo, e máis que para esta semana, para que queda un desplazamiento lonxe, para o resto da temporada o que lle pido é que acudan ao campo, que nós tamén necesitamos do seu apoio para poder seguir con esta racha.